Un día, Grisela atopouse moi triste, tan triste como o seu pelame gris. Teño que facer algo. Colleu un bote de pintura vermella e dixo: Si me pinto dunha cor alegre, seguro que estarei contenta. A cor vermella quedáballe moi ben, pero non se puxo contenta. O ganso, que andaba por alí, dixo atacado de risa: Mi naranxiña, un rato co peteito máis veña. Nunca tal cousa vira. Vou probar con outra cor, probarei con verde. Agora foi a ra quen riu a gargalladas. Que cousa máis estrana! Unha ra con cola de rato. A cor amarela alegra a calquera. Pero os petiños deixaron e botáronse a rir. Onde se viu un pico con bigotes e orellas? Grisela probou cos lunares. Daquela foron as xoaniñas as que berraron. Mirade, mirade, un rato disfrazado de xoaniña, que divertido. Entón, Grisela decidiu pintarse raias. Que interesante. Será unha cebra, será un rato, que será? Grisela non entendía nada. Todos rían, pero ela sentíase cada vez máis triste. E se me cubro de flores? As abellas viron a Grisela cuberta de flores e foron tras ela. Que rata máis fermosa! Socorro! Grisela chegou ao río e lanzouse á auga. Cando saíu da auga estaba tan gris como antes. De súpeto apareceu outro rato. Que cor tan bonita tes? Unha cor como a ti non se ve todos os días. Como te chamas? Chámome Grisela. Que nombre tan simpático. Está moi ben. Queres xogar comigo? Si, si! E sentiuse a ratiña máis feliz do mundo.